Si non, está... A ver... Seguindo as pegadas de Elisa Marcela, o primeiro casamento entre dúas mulleres do que temos constancia, que aconteceu no 1901 na cidade da Coruña, creamos este obradoiro, Tortigrafías, que é un mapeo queer da cidade da Coruña. Tortigrafías bebe das cartografías críticas e das investigacións de Luis Alonso Rojaserra. É un traballo no que reflexionamos colectivamente sobre a habitabilidade e seguridade da cidade, das rúas da cidade. Para iso, traballamos con mapas, con rueiros da cidade da Coruña, en grupo, con adhesivos, con rotuladores, nos que imos marcando espazos ou locais comerciais, bares, lugares de ocio, que son amigos do colectivo LGTB, no que poden calquera persoa trans, lesbiana, gay, podemos visibilizarnos. Por outro lado, marcamos uns puntos máis escuros ou máis conflictivos, onde sabemos que existiron agresións sexuais, agresións físicas, amenazas, insultos ou discriminacións de calquera tipo, dende mala praxis policial, discriminación institucional ou denegación de servizos. Con todo isto, podemos facer temos unha perspectiva dende o mapa, unha perspectiva subxectiva da nosa vivencia, de como habitamos, de como vivimos a cidade, e podemos recoñecer como hai espazos nos que as persoas LGTB somos máis visibles, pero non por iso son espazos máis seguros. Unha vez feito este traballo, pasamos a facer unha acción na rúa, unha acción de transformación do imaxinario desta rúa ou deste espazo. Nesta ocasión, as persoas participantes escolleron un punto que era especialmente conflictivo e ali fixemos unha serie de retratos fotográficos en parellas que representaban os afectos non heteronormativos.